Bueno, boas a todos. Hoxe veño dunha reunión co alcalde e cos veciños. O alcalde tiña que contarnos que é o que está pasando co transporte metropolitano. Fai 4 anos advertimoslle que a aprobación daquel convenio se terminaría levando por diante as empresas centenarias que temos en Vedra, que son as empresas de transporte. 4 anos despois isto aconteceu, é dicir, Seoane non puido soportalo, vendeuse, e unha das consecuencias desta venda é que a empresa que a mercou, Monbus, exixiu cambiar e facer coas liñas o que lle apeteceu, para facela máis rentable. E o máis increíble é que conseguiu que eso se colara. Se temos que facer caso a Carlos, eu non dubido que o que diga seña certo, o propio PP, a Consellería, a Dirección Xeral, o engañou. É dicir, non lle avisou das modificacións, sendo Vedra afectada e aprobounas a espaldas de Carlos. Claro, isto solamente pasa nun concello como Vedra con un alcalde como o Carlos, é dicir, Carlos non é alcalde de Vedra. Quero ver eu esa mesma situación no caso de Ovidio ou cualquier outro alcalde. De dereitas ou de esquerdas, Carlos ten un traballo, é dicir, non é alcalde, é un traballo e intenta quedar ben cos seus xefes, pois, me imagino que para ascender e as súas cousas. Importamos de unha mierda. Non hai outra explicación. Entre esas líneas que modifica, algunhas conseguiu volvelas para atrás, entre aspas, é dicir, conseguiu que algunha das liñas que querían suprimir se convertiran en liñas baixo demanda, é dicir, que cando as querades usar, chamades o día anterior, olvidadevos de planificar algo no mesmo día, chamades o día anterior e decides que queredes ir a tal sitio e vos levan. Bueno, as cousas da boa negociación de Carlos. Pero unha das líneas que o vamos a sentir realmente é a liña que sube os chavales do instituto ás 2:30. Esa liña retrásase ás 3:30, ás 3:15, máis ou menos. Os chavales van a ter que esperar prácticamente unha hora para poder subir a Vedra. Bueno, xa era malo o transporte e a aprobación que tanto defendeu Carlos foi nefasta, pero ahora xa es que non queda nada. Claro, estando ali, algún veciño dixolles, Carlos, bueno, ahora xa está, na miña opinión personal, que non, xa non debía nunca ter acontecido. O sea, Carlos tiña que ter dito que non e nada máis. Ti non podes cambiar as reglas de xogo a mitad da partida. Acabou xa, probose ese convenio e nada máis. Carlos permitiuno, e o veciño dixo, bueno, pois ahora que temos que rectificalo, fai unha cousa, porque Carlos dice que é imposible volver atrás. Bueno, xa veremos si non hai alguén en Vedra que seña capaz de darlle para atrás. Pero por ahora Carlos é incapaz. Bueno, chama a voz de Galicia. Chama a voz de Galicia e dilles que se comete unha injusticia con Vedra. E eu estaba ali e dixo, oye, non solamente eso, sino que vas a ter o Bloque e ao PSOE, estou seguro, detrás túa, apoyándote, eres o noso alcalde, se comete unha injusticia con Vedra e nos calados e detrás túa. Convoca unha rolda de prensa. E claro, por supuesto, no, eso non se pode facer, porque, bueno, as cousas de Carlos e do seu buenismo patético. E es que non chegaba con este, dicelle un dos poucos empresarios que quedan do sector do transporte. Dice, Carlos, pero ti te liches o convenio. Tes 170.000 kilómetros a túa disposición para facer o que queiras con elas. Dille que te restituan esa liña. No, eso tampouco, porque non... Bueno, non vin unha situación máis patética, de maior vergoña allea, veciños enfadados, son as consecuencias do que votamos. Temos que pensar que é o que está pasando en Vedra, para que o ano que baixamos de 5.000 habitantes, que nos vai a costar a subida do IBI, obviamente, o IBI sube porque baixamos de habitantes e nos ingresan menos. Non é por outro motivo. Como é posible que o ano que nos baixamos de habitantes, todos os concellos, e cando digo todos, Boqueixón, A Estrada, Teo, todos suben de habitantes, excepto Vedra, a 10 minutos de Santiago. Lo digo, son as consecuencias do que votamos. Saludo e nada, xa até a próxima, perdonade pola chapa.